eu aínda era un neno. Fixera 10 anos había moi pouco, e ia regresar á miña terra para vivir algunha aventura. Volver ás miñas raíces, como diría o meu pai, como se eu fose un vegetal con forma de árbore. Aínda así, se eu fose unha planta, está claro que as miñas raíces viaxaron nunha maceta e xa hai tempo que enraicei en Galicia. ¿Qué es Etiopía esto? Acabamos de escoitar a voz de Abdí Fernández Fondevila, o fillo de Ovidio Fernández, autor do documental que nos vai ocupar nos próximos minutos, Shoots from Abyssinia, O Sur. O Sur é a segunda entrega, a segunda parte dun traballo documental co que Ovidio Fernández ofreceu aos seus fillos adoptivos Abdul e Abdí as viaxes iniciáticas das súas vidas, o regreso ás súas orixes en Etiopía. Shoots from Abyssinia vai proxectarse o sábado 19 no Salón Teatro no marco do Festival Cine Europa. E a espera desa proxección queremos viaxar con Ovidio Fernández e os seus fillos a lendaria Abyssinia, a terra da raíña de Saba, no Corno de África. Ovidio, moi boas noites. Hola, boas noites. Grazas por vir a Radio Galega. Por empezar polo principio, por esa viaxe iniciática cos teus fillos a un lugar que non é precisamente un lugar de grandes autopistas, atopades crecidas de ríos, estradas imposibles para transitar. Supoño que así a priori a viaxe difícil, non? Bueno, todas as viaxes son difíciles, sobre todo cando non tes moi claro a donde vas nin o que vas a topar. Obviamente, a mí non me gusta, un traballo bastante de forma caótica e non me gusta planificar demasiado a viaxe por temor a descubrir cousas que poda topar e que me gusta encontralas no propio sitio. Entonces, con unha visual que lle botamos por encima, e obviamente elixo Etiopía por os meus fillos, porque se non fosen meus fillos etíopes, pois non iría nunca. Se foran chinos, iría a China. Pero se trataba de descubrir un mundo que estaba aí perdido e botolle unha visual ao mapa, leo un libro fundamental que me vai dar a pauta, que é Pedro Páez, bastante desconocido, agora xa se empeza a poñer un pouco en valor, pero hasta ahora moi desconocido, e con ese libro e 4 conocimientos nos poñemos en marcha. Chegamos á capital, alquilamos un todoterreno. A miña filla maior, Catarina, fai as gestións de produción e de madre e demais, e nos tiramos hacia o sur. Na primeira viaxe collemos a Pedro Páez e agora na segunda collemos a Jerónimo Stilton. E por que Jerónimo Stilton? Escoitamos o teu fillo xa no avión dicindo que o libro de cabeceira desa viaxe vai a ser ese de Jerónimo Stilton. Sí, porque produciuse a anécdota de que cando estábamos organizando un pouco a viaxe, el estaba lendo ese libro. Entón era Jerónimo Stilton, El desierto. Que mellor que xa que o irmán había utilizado na primeira parte a Pedro Páez, vamos a utilizar un libro, pero se era un caso infantil, pois vamos a coller este. E nos chegamos alá, alquilamos ese todo terreno ali, tanto na primeira como na segunda foi exactamente igual. Na primeira parte, no 2010 se grabou, collemos o todo terreno e hacia o norte, e na segunda parte exactamente, pero hacia o sur. Caos e sin guión daquela, non hai nada previsto, non hai nada escrito definitivo. No, a ver, eu levo un borrador porque hai que ter un borrador para despois non usalo. Un pouco, eu concibo o documentalismo, para min é un traballo artesanal, é casi, se me apuras, comparando ca música, sería o jazz, é dicir, é a improvisación. Eu levo ese borrador, pero utilizo como guía, pero despois me salto en función das circunstancias e do que me vou encontrando, vou tomando notas. Cando chegamos á noite a un sitio onde toca dormir, reflexiono sobre o que vin ese día, tomo notas, pero nunca fago previsións de a donde vou e que vou a topar. Como moito, fago un cálculo aproximado da cidade onde podo chegar a dormir, ou a veces nin eso.
Pero sempre miro hacia o pasado. Vamos moi atentos na ruta, moi atentos a cualquier cousa, e o mellor na ruta encontramos pois unha casa aillada que nos chama a atención e ali vamos. Nos quedamos ali a convivir con esa xente, si pois dentro das limitacións, claro, son minutos. Si non nos vamos un pouquitiño, de pronto encontramos unha igrexa que chama a atención. Obviamente hai 4 ou 5 puntos que sempre os tomamos como referencia. E que cambios hai respecto á primeira viaxe? Digo porque a lo menos o pequeno agora vai co grande, vai como asistido, non? E xa unha diferencia sustancial. Non sei como é para ti como guionista, como director xa dunha segunda parte, se estás máis, non sei, máis asentado, máis no lugar onde queres estar. Un vai madurando, obviamente, e a maduración ten que ver tamén ca propia elaboración do guión, porque non deixa de ser unha especie de road movie, non? É dicir, botas a carretera e a ver que vai parecendo. Con moitas aventuras, ademais. Con moitas. Sí, a experiencia é un grado. E sobre todo o que noto desta segunda parte con respecto á primeira é a axilidade da narración. Non hai a película dura 98 minutos e non hai ninguna sola entrevista. Todo o pequeno interactuando co entorno. Que nos encontramos con unha tribu, que nos encontramos cruzar un río, que nos vamos ahora a buscar elefantes, que nos encontramos cos cocodrilos. E é un país por descubrir, porque un ten a idea de, claro, te vas a Kenia, sabes que os elefantes están ali esperando a todos os coches, todos os que fixeron esas viaxes saben que é moi fácil localizalo, pero, por exemplo, en Etiopía, para ver os elefantes, nos botamos un día sin garantía ninguna de que íbamos a topar. É parte da emoción, non? É parte do thriller desta película. Ao final hai elefantes ou non hai elefantes. Non o vamos a contar. No, de momento vamos a deixar así. Supoño que para os pequenos e tamén para o grande a segunda aventura, que aquel pequeno galego que poida decir que viu elefantes, que viu cocodrilos, que viu hienas, que viu monos, é moi duro, pero moi, non sei, moi apaixonante para os pequenos. Sin lugar a dudas. Pero eu creo que a viaxe empeza a vivila a posteriori. É dicir, claro, el cando vai ali ten 10 anos. Con 10 anos, pues, de pronto, el non sabe moi ben a onde vamos, porque tampouco nosotros sabemos moi ben, pero unha das anécdotas que a él lle quedou na memoria, por exemplo, en Harar, unha cidade fortificada, hai unhas hienas que lles dan de comer para que non nos asedien, é unha tradición centenaria, e el non sabía que iba lá. Entón, de pronto, baixamos no coche, se cree que vamos poder ver, de pronto aparcamos, nos baixamos e vemos as hienas e dándolles de comer camán. Claro, el hoxe o recorda como algo impresionante, non? Que como que se pon os pelos de punta, non? E todas as historias, ou cruzar un río con esas piraguas, esas canoas de madeira, ocas que entrañan o seu risco, porque cruzamos o río Omo en circunstancias que a min a veces tamén incluso, bueno... Sí, para un pai tamén é, non sei, tomar a decisión de meterse nesas canoas, ou hai un momento que atravesades un lugar que oficialmente tiña que estar todo seco, pero que de repente houve unha crecida e está alto e hai que meter ese todo terreo nese lugar e decidir, bueno, pasamos ou non pasamos, todo co apoio dun guía, de un bo conductor, etcétera, pero bueno, hai decisións aí que supoño que como pai dis, meto os pequenos ou non os meto aí. Por suposto. As dudas que lle pasan pola cabeza son moitas. Pero, bueno, se non hai risco, non hai gloria. Sempre con sentidiño, con moito intentando controlar todo. Cando chegamos a ese lago, que é o lago de Danakil, o sitio do mundo de temperaturas máis extremas, porque en calquer deserto, no Sáhara, por exemplo, de noite fai un frío terrible, pero no día chega a 50 grados, ou mellor. Ali a temperatura é alta sempre. O máis baixo que te podes encontrar son 35 grados. Pasamos 2 días e unha noite. Eso é duro, pero curiosamente, por exemplo, o único que dormiu foi el. Os que íbamos, eu por lo menos non dormí nada, era incapaz de dormir con esa temperatura, e para ele era unha experiencia impresionante. E logo tamén hai un exercicio que nos parece super bonito de comparación do que viven os teus fillos en Etiopía
coas casas daqui, cos costumes daqui, as feiras etíopes, as feiras galegas. Contanos un pouco como é ese momento no que van descubrindo que cousas que viron aquí son ali iguais ou parecidas. Evidentemente hai un país subdesenvolvido crecendo, pero bueno, as diferencias son sustanciais, pero os parecidos son tamén moitos, non? Por suposto. Bueno, a primeira aclaración é que eu son ancarés. Eso marca no sentido de que é o meu entorno de nacemento é moi rural, moi de montaña. E o que fixen foi precisamente ver ali reproducido o que pasaba nos Ancares cando eu era pequeno. Ni máis ni menos. As feiras eran exactamente igual, é dicir, as comidas exactamente igual, as casas eran pallozas, exactamente igual, e incluso unha das sorpresas que vin é, vemos polo que se pode ver no documental, que vamos de pronto, vexo, pois, uns hórreos. De como é posible, de feito, aínda non fai moito que saliu un estudio que en Australia se habían encontrado hórreos e vinculaban a historia de Galicia se algún galego pudo haber estado en Australia porque levou ali a pegada do hórreo. Eu creo que non ten nada que ver, é dicir, simplemente en Etiopía hai hórreos porque é dar solución a un problema. E as solucións aos problemas sempre se dan en todos lados igual. É dicir, elevar algo sobre o chan, unha casa de materiales vegetales, e son 4 paus fuertes, con donde se mete debaixo os apeiros de labranza, se mete o ganado debaixo, e arriba é unha ubicación exactamente igual que os hórreos que hai nos Ancares. A diferencia está que creo que debaixo deses hórreos que xogan os homes pois a xogos tradicionales e as mulleres, por exemplo, non poden estar nesa zona debaixo deses hórreos etíopes, e iso me leva a outra cuestión que é a cuestión de xénero, que supoño que para os teus pequenos ver a situación da muller en Etiopía e comparala co que están vivindo a diario aquí será tamén unha cousa que lles leve a facer comentarios e a pensar e a interrogar sobre por que esas diferencias, non? Sí, por suposto. A ver, cando falamos desa escena donde aparece esas casas e donde non entran, é unha etnia moi concreta. Deben de ser en torno a uns 20.000 individuos que quedan, pero que é moi endogámica e está moi aillada. Un dos problemas de Etiopía é o número de etnias. Problema ventaxoso, por un lado, porque permite descubrir eses mundos distintos. Pero estamos falando dun país que ten máis de 100 e pico etnias. Entonces, cada unha... Un país xigante. Un país xigante. Con España. Claro, é como España e Francia xunto. Imagínate, España e Francia xunto, estamos falando de máis de 1,5 millón de kilómetros cuadrados. E, por suposto, as sociedades cuanto máis atrás, máis machistas, máis a ese nivel, pero volvo a comparar como eran os Ancares, como era Galicia fai 50 anos. Era exactamente igual, é dicir, o machismo vaise superando na medida en que o nivel cultural se vai desenvolvendo, claro. En todo caso, ti comentas que é un país que medrou, que está cambiando, que está crecendo, entre outras cousas, desde a última vez que fuches tú, quero decir, en un prazo moi pequeno de tempo, varía o país, se empeza a lonxar desa imaxe que temos de Etiopía como un lugar moi pobre, con moi poucas posibilidades. Está cambiando, non? Sí, por suposto. Mira, a crisis que houve nos anos 80, que houve unha sequía brutal, que cando Michael Jackson e demais sacan a canción We Are the World, We Are the Children, e todo demais, é dicir, hai unha hambruna terrible, e iso queda marcado no imaginario da xente, non? Etiopía, fame, miseria, sequía, iso condicionou moito, pero hoxe non é esa a realidade. Hoxe Etiopía é o país que máis está crecendo de África e que non depende do petróleo. É dicir, o crecemento que se produce en Etiopía é relativamente sostenible, porque non está dependendo, por exemplo, como Angola ou como outros países que están crecendo moitísimo a conta do petróleo e crean unhas diferencias terribles. Ali, o crecemento é, digamos, dentro do que cabe, que sempre hai problemas, está crecendo moito. Para darche unha idea, eu viaxo por primeira vez fai, pois, ahora mismo 12 anos casi. A primeira viaxe que fago, 12 anos. Chego á capital
Intento comprar na tenda uns yogures para o rapaz, porque íbamos buscando allí, era 3 anos tiña, e nun supermercado que había na zona había un yogur. Nos dixeron que si queríamos máis, que podíamos esperar o día siguiente, para unha cosa moi complicada. Hoxe entras na capital e non a reconoces, é exactamente igual que pode ser cualquier cidade europea, porque hai supermercados enormes. Outra cousa é que haxa xente que non accede a esos recursos porque non ten cartos, pero por lo menos si existe ese crecemento. Por exemplo, xa se acaba de crear 1 metro de superficie, é dicir, está crecendo moito a ciudad. Claro, quedan unhas bolsas de pobreza tremendas porque é o de sempre, é dicir, a xente do campo fluye hacia a ciudad, exactamente igual que está pasando en China ou que pasou aquí en Madrid e Barcelona nos anos 60, non? Unha viaxe por Etiopía, por Abisinia, o país, como decimos, da Raíña de Sabá, un país polo que nos leva Ovidio Fernández xunto aos seus 2 pequenos, unha historia que poderemos ver o sábado 19 en Cine Europa, que lle recomendamos, porque é toda unha experiencia ver a eses pequenos co pai e cunha irmá viaxando por eses lugares recónditos e que nos parecen tan atractivos. Ovidio Fernández, moitos éxitos con esta segunda parte de Shoots from Abisinia. Moitas grazas por vir á Radio Galega, estar en Sala 5. Moi boas noites. Moitas gracias a vos.